Como sabedes, estamos mantendo un encontro con distintos economistas para dar a coñecer a proposta do Bloque Nacionalista Galego a prol da necesidade de crear unha banca pública en Galiza. O pasado domingo, na Convención Nacional do BNG, comprometímonos a construir unha alternativa ás políticas do Partido Popular, tanto no Goberno Central como na Xunta de Galiza, contando coa sociedade, facendo copartícipe a sociedade. E creo que un exemplo diso é este encontro, que ademais forma parte dunha xeira de encontros que estamos mantendo con distintos colectivos e con distintos segmentos sociais por toda Galiza para dar a coñecer esta proposta e para recabar tamén as súas opinións e as súas suxestións, dado que é unha proposta total e absolutamente aberta a suxestións que poidan enriquecelas. E teño que manifestar que estamos detectando unha grande receptividade a esta proposta. Unha das, dos principais problemas que están a dificultar a recuperación económica son as dificultades obxectivas de financiación que ten a economía productiva, as dificultades de acceso a crédito que teñen multitude de pequenas e medianas empresas, e creemos que as políticas públicas que se están a facer tanto desde o ámbito do Goberno Central como desde a Xunta de Galiza non atacan realmente as causas deste problema. Non só non atacan as causas deste problema, sino que agravan o problema. Por poñer un exemplo, as novas exixencias de capitalización contempladas no decreto que aprobou o Goberno Central o pasado venres van ter como consecuencia cortar aínda máis o fluxo de crédito. Eu quero lembrar que a crise financeira que está na xénese, na orixe desta crise económica, foi unha crise provocada tanto pola falla de regulación deste sector como pola súa excesiva concentración. Canto máis grandes sexan as entidades, maiores son os riscos de calquer problema de solvencia, calquer creba desas entidades acaben contaminando o conxunto de economía. En unha crise que tivo esta causa, o Goberno Central opta por un modelo que conduce a crear no Estado español un auténtico oligopolio financiero. E frente a iso, a solución desde o noso punto de vista é claramente apostar por unha banca pública e en Galiza por unha banca pública galega. Sabedes que o señor Alberto Núñez Feijó intentou caricaturizar esta proposta que fai o Bloque Nacionalista Galego, calificándoa de antiguaya. En definitiva, para o señor Núñez Feijó é moito máis moderno que se recorten 10.000 millóns de euros en educación e en sanidade para destinar 15.000 millóns de euros de todos os cidadáns, 15.000 millóns de euros dos recursos públicos á banca privada para socializar as súas perdas, para que as súas perdas asuman o conxunto dos cidadáns, mentre esta banca privada sigue lucrándose e sigue facendo negocio. Eu infórmolle desde aquí ao señor Núñez Feijó que a banca pública está presente na maioría dos estados que conforman a Unión Europea. A banca pública ten unha presenza de enorme relevancia no mercado bancario, por poñer un exemplo, na República Federal de Alemania. A banca pública está presente e xoga un papel decisivo como motor do crecemento destes países. En prácticamente todos os países emerxentes, os países que hoxendía están medrando a maior ritmo, onde existe banca pública, existen instrumentos financieros que apostan polo desenvolvemento da economía productiva e o tecido industrial dese país, onde existe banca pública, contribúese a cortar os circuitos de especulación financeira inherentes á globalización, contribúese, por tanto, en definitiva, a territorializar o aforro, a que o esforzo de aforro dos habitantes dun país se canalice caro investimento dese país, dotando, polo tanto, ese país objetivamente de máis instrumentos de soberanía e de autogoverno. E como sabedes, por tanto, é unha proposta de plena actualidade, unha proposta que realmente obedece ás causas que xeneraron esta crise económica. O Bloque Nacionalista Galego
plantexa distintas vías posibles para que sexa realidade unha banca pública. Vías que hai que entender, ademais, como complementarias entre sí, non como excluintes. Por unha banda, acometer unha reforma da legislación estatal que permita, no caso de Galiza, convertir Nova Galicia Banco nun banco público de titularidade galega. Sabedes que Nova Galicia Banco xa está participada mayoritariamente por capital público, polo tanto, nos o que demandamos é que isto se traduza nunha presencia equivalente de representantes públicos, de xestores nomeados polos poderes públicos, nos órganos rectores e xestores desta entidade. E que recaia esa representación na Comunidade Autónoma de Galiza, dado que estamos a falar dunha entidade galega, dado que as comunidades autónomas tamén son Estado, e dado que a Comunidade Autónoma ten, a través do seu estatuto, plena legitimación para asumir esta representación. En segundo lugar, apostamos por crear un instituto de crédito galego, cun papel equivalente ao do ICO a nivel de Estado. En terceiro lugar, contemplamos a posibilidade de crear ex novo unha entidade pública en Galiza, unha nova caixa de aforros para o cal o único que se necesita é un investimento inicial de 500 millóns de euros para operativizala. Pídovos que contrastedes esa cifra, que as cifras que se están destinando a sanear a banca privada, sin que exista, ademais, unha tutela pública efectiva, sin que eso conleve unha nacionalización desas entidades. Como entendemos que hai que apostar decididamente por reforzar as cooperativas de crédito existentes. Son todas elas vías complementarias, vías non excluintes, que redundarían en que houvese un sector público dentro do sector financiero importante que canalice o aforro dos galegos de cara a proxectos que contribúan ao desenvolvemento do noso país. E permitídeme, antes de contestar as vosas preguntas, unha serie de reflexións finais. Creo que hai datos de abondo na evolución que está tendo esta crise económica para sacar xa unha serie de conclusións. Primeira conclusión, que as políticas que se están impulsando desde o ámbito da Unión Europea, desde o ámbito do Estado español, desde o ámbito de Galiza, o único que están contribuindo é agravar, acentuar esta crise económica, a dificultar a recuperación. Segunda conclusión, que está caendo o mito falso de que a dereita xestiona mellor. Objetivamente podemos decir que o señor Rodrigo Rato é un bo xestor. Objetivamente podemos decir que o señor Rajoy é un bo xestor despois de xustificar unha contrarreforma laboral para crear emprego cando o paro está medrando a un ritmo récord. Objetivamente podemos decir que o señor Feijó é un bo xestor cando en Galiza nunca houbo tantos parados na súa historia cando a economía galega está decrecendo ao duplo que a economía estatal, cando o paro en Galiza está medrando moi por riba da economía estatal. Estamos vivindo un momento que exixe de cambios de rumbo contundentes, radicais na orientación das políticas públicas. Así o advirten destacados economistas, premios nobeles como o señor Stiglitz, como o señor Paul Krugman, que incluso advirte que o Estado español está ante o risco de que se poida producir un corralito. Eu quero lembrar que xa existe un corralito no Estado español, un corralito que ademais ten responsables. É responsabilidade do Partido Popular porque as participacións preferentes se regularizaron durante un goberno Aznar. É responsável o señor Feijó porque permitiu no seu momento a bancarización da Caixa resultante da fusión entre Caixa Galicia e Caixa Nova, polo tanto a perda de tutela pública desde Galiza desas entidades. O corralito que vivimos no Estado español xa ten nome: participacións preferentes. Polo tanto, é necesario un cambio radical de rumbo. Todos os datos demostran que unha política que consiste en intentar satisfacer os especuladores financieros, os mercados financieros, o único que está a facer
a incrementar a voracidade depredadora deses especulacións financieiros até o punto de que o Estado español hoxe en día e Galiza están situados ao borde do abismo. Polo tanto, son necesarias políticas que ataquen realmente as causas do problema e aposta por unha banca pública é unha desas políticas necesarias.